Almudena Fernández Fariña xoga coa revisión e a reinterpretación do pictórico. Ela é artista, investigadora e docente na Facultade de Belas Artes de Pontevedra. O seu traballo está presente na colección de diferentes institucións e tamén foi mostrado en exposicións tanto colectivas como individuais, por exemplo, a última retrospectiva que fixo no ano 2023 no CEGAC, que se titulaba Pisando charcos. O seu traballo sempre foi ideado dende un punto de vista que combina o social e a revisión dos cánones da historia da arte, sempre cun ollar tamén feminista. Isto pódese ver, por exemplo, na incorporación de repeticións, tramas e ornamentacións vencelladas ao decorativo e tamén a oficios que habitualmente están relacionados coas artes menores ou mesmo coas mulleres. Entón, ao incorporalos ao seu traballo, o que fai é darlles ese espazo que lle foi roubado, digamos. Outra cuestión imprescindible na traxectoria e nas propostas de Almudena Fernández Fariña son as instalacións site specific, onde a pintura rompe a súa forma bidimensional e entabla un diálogo coa arquitectura. Un diálogo que parte dunha análise do espazo, da historia, da memoria, para despois pensar a proposta visual que vai facer, onde a persoa xa non mira directamente a obra, senón que moitas veces a habita e o corpo transita por esa obra, por ese traballo. O seu traballo ten moito que ver coa experimentación, con pensar a pintura, darlle voltas desde moitos puntos de vista, non? Ela sí que pensa moito como vai facer e construir as súas imaxes, pero despois gustalle tamén incorporar o erro, o trazo do pincel, do lápis, por exemplo, non? Como parte dese proceso. Na serie Signos e Ornamentos, por exemplo, incorpora todas estas cuestións das que estamos a falar e a asocia con novas formas que teñen que ver coa cultura popular, con símbolos moi coñecidos. Entón, combinando as tramas, os ornamentos, a decoración con todos estes personaxes, o que consigue é unha difusión da mirada, xogando xustamente coa metáfora da sociedade e dese consumo invasivo e rápido de imaxes, non? A pintura precisa dunha mirada lenta que ela reivindica, e reivindica non só para a arte, senón tamén en xeral para a vida. O traballo de Almudena é un traballo de escoita sobre a pintura, pero tamén sobre o seu propio pensamento, a súa forma de reivindicarse na sociedade, e que de algún xeito consigue atopar ese equilibrio entre o amable, o que a primeira vista nos pode agradar, e tamén o incómodo, non? Ese cuestionamento e a capacidade de facernos a través da súa obra xeitos críticos.